Ola, que tal? Benvidos unha semana máis á Televisión de Galicia, isto é O Fío do Retrato. Hoxe imos entrar na vida de Consuelo, unha muller xenerosa, chea de ledicia, entregada ao seu traballo e á súa familia e, como non, namorada da vida. É un besito aquí, pero as agachadas, aquí, Quero donar o meu corpo. O corpo? Quero deixar ali inteirinho o beso mo quero. Porque eu creo que a xente desde que ten moitos cartos que non é nada feliz. Para falar con Consuelo Ramos, achegámonos a Tamurgás de Turces, un val silente e limpo nas abas do Pico Sagro, no concello de Touro, moi pretiño de Arzúa. Dalí son os bos queixos, queixos que teñen sona mundial, dalí saen os supermercados e tendas de toda Europa. Queixos como estes que teño aquí o meu carón, e precisamente uns queixos que van nunha cesta que Consuelo levaba á cabeza cando ía a Santiago de Compostela a vendelos na praza. O noso retratista, Anxo Cavada, xa está con ela, paseando por ese val nunha fermosa mañá de primavera. Non hai máis que mirala e ver o que hai detrás das lentes e dos ollos. A serenidade dos campos que habita, as flores que recolle, as longas extensións de campos limitadas por árbores e casas, o xabarín, as pitas, a compañía do can e a fábrica. A historia da aldea e da familia, o relato oral da vida e da memoria están detrás deses ollos serenos, azuis, espello das fontes e das néboas do país. Un relato de migrantes, de xentes que ficaron ou partiron, de familias rotas polo esforzo de vivir, polo afán de subsistencia. Unha historia como tantas outras, a historia repetida, tantas veces contada, e que emerxe nas súas palabras como un froito da madureza e da humildade. A historia, ben é certo, dos galegos desde tempo inmemorial. Unha historia de esforzos, de dignidade e de orgullo. Mais tamén a historia das mudanzas, do traslado desde unha economía agraria a unha economía industrial. A propiedade de novos medios de produción, a contratación de asalariados, o relato, por tanto, de como se construe o progreso e de como a modernidade consecuente pode estar en equilibrio coa mellor das tradicións. Estamos aquí no concello de Touro, Sí. Pero ti non eres daqui. De que Do parroquia? Ayuntamiento de Arzúa, Da Arzúa? Sí. Como se chama a parroquia? Santa Leocadia de Branza. Daquela traballabas a terra ali donde en Santa Leocadia traballabas Sí. co... Pois si traballei de todo, mira, arando na terra, cas vacas, co arando, despois veu o beso que viraba máis a terra basando, despois ca grade ao lombo para agradar as terras, e de todo. Que diferencia hai de cando empezaches a traballar en Santa Leocadia agora, non? Cambiou un pouco a cousa. Eso non o podes imaginar, porque de estar un país destruído dunha guerra, a ir subindo pouquiño a pouco. Mira, dicía eu, Dios mío, cando terei cartos, porque o meu marido non tiña ninguna bicicleta. Dicía eu, cando terei cartos para lle comprar unha moto, cando empezaron a vir os motos. Pois a mí mandábame carvacas para o monte cando era nena, de verme mandar á escola que tiñamos ali na aldea. E mandábame carvacas para o monte e había un carballo, pois que era un pouquiño baixo. Eu aparruñaba polo carballo arriba e subíame á cima, porque tiña moito medo.
que era unha nena. Sí. Nós tiñamos unhas fincas cerradas, unhas xousas cerradas con valos, e entón as vacas non escapaban dali. E eu rezaba moito, nunca fui rezadora, pero rezaba moito co medo que tiña. E ademais que, despois, desde que fun crecendo, e fun máis grande, cando nos mandaban a un baile, Sí. rapaciñas novas, cando nos mandaban a un baile, pois que pasaba? Que querían que fóramos para a casa para que a mamá lle moxiramos as vacas e esas cousas, porque decía que de noite podían vir mozos a que nos violaran, e decía eu, mándeche moito, que listos son meus pais. E por qué? Eu pensaba, porque non tiña medo que me violaran nun monte, que andaban moitos homes cavando, que daquela labrábase trigo no monte, e non tiñan medo que me violaran no Monte Carvacas, unha nena sola, e que me violaran cando fora un baile. É unha boa reflexión. O río, e sigo para o monte, para a Carballeira. Eu enamorouse, tería 15 anos, eu estuvera de luto por miña abuela, porque aunque foras de 4 aniños, puñíache a roupa toda negra, e aí foi onde salín por primeira vez a un baile, e o meu marido veu-me, decía que era moi guapa, e entonces gostei a ele, porque se ti te enamoras dunha persona non é pola guapura. Cantos anos tiñas cando conesteches? Pois de 14 a 15 anos. De 14 xa sabes... Sí, pero despois foi-me seguindo sempre, no punto que sabía que eu iba a vender os queixos, no momento desde que vendía os queixos, daba un paseo comigo, porque mamá a mediodía había un línea e xa me obligaba a ir para a casa. Entón ele quedaba pola feira e despois, se podía, daba unha volta, pero eu tiña unha irmá que era 3 anos maior e non tiña mozo ningún e eu non podía levar un mozo mentre miña irmá non tuvera. Tiñas que esperar a que tua Tiña irmá... que esperar, pero así un pouquiño as agachadas viámonos. Bueno, e As despois... escondidas, pero con moito respeto. Porque daquela non era como hoxe, de conocer un mozo e xa marchar de copas con ele ou así. Había que ir pouco a pouco. Non, pouco a pouco. Eu tuve de relación case 4 anos, e un besito aquí, pero as agachadas, aquí, na máis. Na máis. Non, porque era moito pecado. Daquela tiñas que ir á confesión case todas as semanas e Dios no libre que ti levaras un pecado deses. Saliches algunha vez desta terra? Fuches algunha vez para outros sitios ou sempre estuveches aquí pegada? Estuve sempre pagada, porque co conto do queixo nunca tuve un tempo de ir. Mira que agora vexo moito por televisión os programas das montañas, de zonas así, e ainda non conozo Galicia, gostaríame conocela toda, de punta a punta. Porque eu creo que a xente, desde que ten moitos cartos, que non é nada feliz. Sí. No, eu digo que sí. Entón, sempre tens que luchar por algo. Consuelo, non te vexo a ti vivindo nun piso. No, que morro, Mira, ir a Santiago, estar esperando nos semáforos, é que me desespero, digo, como a xente non ten que estar mal dos nervios aquí na ciudad. Entendes? Esperando e con ese agobio, despois tens que atravesar a carreira. Aquí andas como queres, estás relajado. Eu penso que a xente aquí que vivimos como nun paraíso. Como recordas ao teu pai e a tua nai? Axudabanche a ti? Eran moi estritos? Como recordas? Que recordo ter do teu pai? De meu pai un recordo moi bonito, porque era moito máis... Gustaballe moito a diversión, gustaballe máis, era máis aberto, gustaballe a divertirse. Mi madre era máis cerrada, non lle gustaba a diversión, pois mi padre collía o bastón e aparecía nas romarías que tiñamos por ali nos pueblos, e aparecía un de nós. E mamá nunca pisou unha festa desas, unha romaría, nunca... Ela sempre atendeu ao traballo, pero aquilo parecía unha pérdida de tempo, non lle gustaba. Non fora acostumbrada, veu dunha ciudad que viveu moi amargada sempre despois. De onde che veu a tradición dos queixos? Quen xa pasou? A tua nai facía queixos? Miña nai era unha maneira de sobrevivir, porque eu quería que os meus fillos estudiaran, que non quedaran como quedara eu. Todos os pais
e nos volcamos moito nos fillos, uns con máis interés, outros menos. Pero o meu home xa sabía as 4 reglas de cuentas, era unha persona moi inteligente, e ele estuvo sempre ainda pensando ir para Santiago, mirar de poñer e de comprar un bar, e o que fixera de cociña, que me gustaba moito, e ele pois tamén me valía para o negocio e esas cousas. E fomos tirando así, facendo queixo na cama, comprando unha cámara, despois non collía naquela cámara, e despois ia un tratante daqui da estrada, pois viñanos, levábanos o queixo todo, ele vendía nas feiras nas Rías Baixas, e na zona que nos fabricaban queixos, e así, negociando desa maneira, hasta que fomos montando a queixería. Eras cativa, fuches á escola ou xa te puxeches a traballar? Non, a escola mandaronme, pero non lle interesaba máis que soubera ler un pouco. Para escribir en casa nunca me deixaban. Deféndome mal. Ler, si, ler por culpa de que non quedara analfabeta, pero aí esforzáronse todos nos homes, pero en min non se esforzaron. E a mí mandabanme Carvacas, pois tiñamos unha escuela ali, casa ao lado da casa, cerquiña, e tiñan a maestra como era conocida de Mao, e dicíalle, bueno, pois esta rapaciña facíamos falta para ir Carvaquiñas, como me sepa ler, e pois xa nos conformamos, e iba a correr media hora, pois ler ali o libro, pero como máis me metía era a cartilla, porque daquela era catecismo. E andaba de traballo sempre con meu pai, porque meu irmão quería non meter para cura o maior xa, e despois escapaba, viña a andar desde Santiago. Por que queríades ter un cura na casa? Porque solucionaba xa papeleta, porque onde tiñes un cura, e ao cura regalábase o lacón, a que na casa non se comera, ao cura regalábanse os ovos, e ao cura tiña regalos por todos os lados. Era un sustento. Era un sustento para unha familia. Entón, casaches aos 18 anos de tua hermana? Si, casei, porque daquela facíamos como as gitanas, non che daban libertad ninguna. E ti estabas enamorada, non podías estar apenas nunca con ele. Mira, chegaba para estar contigo, ao cabo dun cuarto de hora chamaban-te xa, e xa tiñas que entrar para dentro aquí. Eu sempre, había unha bodega, e sempre para cenar mandaban ir polo viño. E dicía eu, espera aí na eira onde a cancela, que vou coller a xerra, vou polo viño debaixo do orgo que tiñan ao lado dela. Pero non tiñas móvil para avisalo? Como avisar? Tiña que atravesar. Antes de marchar, xa quedaba neso. Xa quedaba neso. Claro. E ali, ao mellor, daballe un beso aquí, e adiós, despedíndonos un pouco máis á nosa maneira. A vida de Consuelo non foi doada. Cando nena ela aprendeu as 4 letras e pouco máis. O resto fixo a escola da vida. Pero se ela fose a estudar, quen sabe, Pero ela é feliz e confésanos hoxe que voltaría a vivir a mesma vida intensa e laboriosa. Quiriña. Ei, a ver, guapa, vi. A vida de Consuelo é, ademais, unha vida marcada polos roles de xénero, polo papel asignado desde antano a homes e mulleres, e deseñada de antemán pola familia, pola escasa formación, polas dificultades para aprender, sempre tan lonxe dos centros de cultura, mais tamén esculpida golpe a golpe pola fortuna. A fortuna a debuxar as súas liñas invisibles, os seus barrocos arabescos. A fortuna como deusa do devir, a entretecer fíos diversos na maraña dos días. Unha vida marcada aínda máis polo queixo, ese tesouro que provén das raíces e que nos arrebola contra o porvir. O queixo como artesanía e, sobre todo, como industria. O aroma do queixo entre un fondo de leite de yogur a encher a nave toda,
e os queixos a saír en unidades. Queixos como mundos, redondos e planos, feitos para saciar fames, para ser engorentados, deleitosos por prazer, mesturados con marmelo, con dátiles, con mel. Queixos como xoias, como alfallas, arrincados dunha peculiar alquimia. A alquimia das orixes, esa liña que vai desde o fondo dos días ata o linde máis extremo do porvir. E esa é Consuelo, alquimista do queixo. Bueno, e agora, físicamente, pasastes un problema, ti a máis o teu home, e ainda salistes con máis forza, non? Ai, sí, o do cáncer, sí. O meu home resulta que operouse de cáncer. Sí. Tiña eu 58 anos cando se operou de cáncer. E ti tamén pasaches por E dixenlle ao médico, cando fun con el pasar a revisión, dixenlle eu, mira como me puxo o home, escarallou-me redondo, porque el foi unha operación moi dura, porque el parece ser que ainda estaba dentro da cápsula do ovo, que non se enraizara para fora, porque dos borbos non era, pero el dou-nos un análise da próstata que lle fixeron aquí nun médico de cabeceira. Entonces, e dixo-me el, pouquinho a pouco xa se irá recuperando. Dixo-me ele así. E eu con que cariño e con que ánimo estuve sempre aí ao lado dele, e agora con que ánimo estuvo ele ao teu lado. Cando me veu que me caiu o pelo todo, como gritou. A mí xa me quitou a filla que traballa na televisión, xa me rapou ao cero. Entón, para que non vira que o pelo así tan largo, que despois caía o cañotiño e dixen, mira, deronme 2 sesións de quimio e ainda non me cai. E cando mirei para o cuello do traxe da chaqueta, eu via todo pujadinho no cuello e dixen, xa lá vai todo, os cañotiños. Pero sigues traballando coa mesma forma? Ai, non, e despois vem un pelo precioso, ricito, e despois ao ilo cortando xa foi perdendo o rizo, pero moi ben, non tuvo... Teño aí un montón de sombreiros que as fillas me compraban, ataba a pañoleta, metía o sombreiro por riba. Cando me veu a doutora que me operou, co sombreiro que era daqui do pueblo, da aldea, e que iba tan moderna e así tan elegante, ai, que guapa, un abrazo... Moi ben, e os médicos con ánimo tremendo e salín como un tiro. Morreu unha irmán aos 50 anos de cáncer. Morreu agora unha de cáncer aos 62. Pero parece ser que ninguna ten que ver coa cepa unha da outra. Papá tamén morreu aos 70 de cáncer de pulmón. Era fumador desde neno pequeno. Porque había ali un señor que os facía todos, iban todos pandeia, e puños todos co petillo, aunque non tuveran máis que 5 anos. E seguides tendo moitas ganas de vivir? Sí, eu teño moi claro. Mentres teña vida, conforme teño, é que non me apareza outro que se pode aparecer, porque o meu é dormalos, que pode se reproducir noutra parte, porque é un gromolomo, non sei, danlle un nombre, pero é deses que non son vos, que pode aparecer. Resulta que, digo eu, cando non haxa remedio, a ver se ven esa lei de eu marcho como un fuego, Entón, ti queres que chegue ainda por riba a lei da eutanasia, non? Sí. Porque estás a favor da eutanasia. Ai, sí, eu non quero morir aí agonizando, é que quero marchar cando eu queira. Eu quería donar todo o meu corpo, se valían os órganos para todo, tanto ollos como riles, como o corazón, como o pulmón, todo. Porque sei que fui unha persona sempre moi fuerte e sana, que nunca tomei medicamentos. Entonces que podías aproveitar todo o que valera. Hasta se podían quitar do cerebro algo para lletar a personas de enfermedades degenerativas. Que o necesitaran, sí. Pero agora, como tuvo uns tratamentos do cáncer, parece ser que non me vale. Quero donar o meu corpo. O corpo? Quero deixar ali inteirinho a ver se mo queren. É o que me falta saber se mo admiten.
para que estudien os médicos, a ver por que motivo, desde que temos unha edad, porque lle pasa a casa a todas, que íbamos dar tratamentos, desde que nos para a mão no pasio, e cando empezan a crecer aí unhas células que unha salían no peito, outras salían por abaixo, a ver por que motivo, e as células nos crecen na menopausia, que foi cando a min tamén me creceron. Non é o mesmo estudiar con maniquí de plástico que estudien con os nosos corpos. O sea, te queres dar o teu corpo para que siga investigando de onde... Sí, porque mira, pola miña idea vais incinerar. Mira que mérito ten incineralo se algún médico se pode interesar, ou moitos médicos que sean estudiantes, que poidan estudiar os casos por aí. Porque eu tamén teño un xenro que está en investigación, que é de investigación, e seguramente que son cousas que se non nos ofrecemos para a investigación tampouco non pode haber adelantos. O sea que, Consuelo, ti non lle ter medo ni sequera a morte? A nada, a nadita, a nada, non soño nunca con porque, oíches, a quen biches que quedará aquí? É unha parte da nosa vida, a morte é unha parte que foi da nosa vida, que nacemos e morremos. Son unhas células que se desarrollan, que van crecendo, que é como unha historia moi grande, e que, pois, é moi importante estudiar, non? Non che parece ben que eu que teña esas ideas? A me pareceme ben. Ademais que non teño remordimento ningún, non me dá nada de medo que, pois, que hai que cortar os brazos, que hai que cortar as partes do corpo, que as van poñer ali nunha cousa para que se conservan. A mí non me dá pena ninguna. O que quero é que estudien. Pois sí que me parece a mellor... Dixen yo un médico de cabeceira e virou de color e dixo, o caso prefiero que me dicinera. Señor, porque eres ben que rica, que eu non teño problema ningún. Xa máis eu estudiei, que xa estudiara o meu pai, e estudiei nunha persona que o donou moi importante, que era importante. Dixen, pois como poñen a mí que son importante, que tamén teño 6 premios de ouro. Que barbaridade. Eres unha muller chea de enerxía, e esa enerxía e iniciativa emprendedora que tu veches ti parece que lle transmitiches aos fillos. Para ti, cal foi o secreto para educar os teus fillos para que estean nesa línea que ti lle marcaste? Educándoos con libertad. Con libertad e con cariño, explicándolle cada cousa, cando necesitaban un consello, de explicar máis ou menos según os meus conocimientos, o que lle iría mellor ou máis mal. Claro, explicándolle así e dándolle moita confianza para que me contara. Como facías cando lle tiñas que... Era amiga deles. Amiga deles. Claro, entonces calquera problema que tiña contábanmo todo. Mira, e agora tamén tes os netos que trates que vayan polo mesmo camiño. Bueno, os netos teño un de 11 anos. E dixo eu, e ti non vas ollando así unha rapaza que che foste algo no cole? E di el, abuela, de momento non aínda. Cal é o neto que che quería facer un regalo, que quería enseñarche? Ese será o outro. É que che quería enseñar? Pois quero enseñar que conoza Galicia, que levarme a todos os sitios e iso. E as cousas que non aprendiches na escola tamén? Ese era o que me quería enseñar xa cando era pequeno. Dáballe moita pena que eu non soufera. Quería te enseñar as contas que non aprendiches na escola. Claro, si, as contas, que non te habrá falta de ortografía, que estaba moi preocupado por min. A vida puxolle a Consuelo a penitencia de coidar agarimosamente do seu home cando caiu enfermo, mais logo, cando ela sufriu tamén a enfermidade, a vida voltoulle a ledicia de sentirse querida e tamén coidada polos seus. Din os meus compañeros de O fío do retrato que na rodaxe desta conversa Consuelo fixos chorar coa emoción. Con esa mesma emoción decímoslles adeus, pero solamente ata dentro de 7 días, que voltaremos con outro retrato, e aquí na Televisión de Galicia. Coídense.